Oxalá estemos á altura da confianza que a xente depositou nos co seu voto. Oxalá podámoslo facer. Inicias unha legislatura e, polo tanto, eu lles pido que colaboremos todos. E se hoxe, como é o meu día, permítamo así, e no houbera un duende no ambiente e eu pudera pedir un deseo e que se cumplira, teño claro que deseo iba a pedir. E é clarísimo, e creo que todos estaremos de acordo. A paz mundial. Acabemos car guerras. Si pode ser. As guerras solo traen sufrimiento e descalabro. Polo tanto, eso me gustaría, se tuvera ese poder, cuxe se pudera cumplir. E nada máis. Xa falaremos máis adiante de como van ir as cousas, do inicio da legislatura.